Xa vos comentara hai un tempo que a medida que se foran achegando as datas de saída do Inazuma Eleven, Victory Road ia ir traendo máis conteúdo sobre el. E aquí estamos, na data de saída para xente que comprou o acceso anticipado, entre os que a verdade non me encontro, así que este día vou estar modo anti-spoilers total. Con respecto ao que vos comentaba no anterior vídeo, xa se revertía a situación que vos comentaba de que me viña dando un pouco igual todo. A verdade é que estou morrendo por xogalo. Co último tráiler, onde vemos todo o desenvolvemento que nos ocultaron durante este tempo, hoxe veño vos presentar aquí o que, até que complete o modo crónica e coñeza un pouco máis as personaxes propias introducidas no Victory Road, o que vai ser o meu equipo definitivo para o modo crónica. O motivo de que espere a concluir o modo historia para decidir polo equipo definitivo é precisamente que aínda non vimos o seu desenvolvemento na historia, o cal vai ser un elemento clave para que entren no equipo ou non, que con certeza alguén si que acabará facendo. Mais evidentemente non me atrevo a opinar deso. Do que si teño certeza é de quen vai mandar neste equipo. Si que imos comezando pola mellor treinadora que dou esta franquía, Aquilina Shield. Son moi fan tamén de Percival Travis ou de Mr. Yi, mas a treinadora de Inazuma Eleven 2, ademais dunha inteligencia táctica abismal, demostrou un trato humano e evolución superior a calquera destes, na miña opinión, tomando decisións tan duras como a de apartar a Axel. E a ela acompañará no rol de xerente Celia Hills. Sendo sinceros, para min é a única xerente que consistentemente está durante toda a serie demostrando un bo trasfondo de personaxe e implicación co equipo. É por este motivo que, agora que estou a descubrir que se poden incluir 3 managers, a verdade é que me sobran un pouco sitios. Se cadra acabo incluindo a Celia 3 veces, quen sabe? Pasamos xa aos xogadores. O encargado de defender a meta non será outro que Darren Lachance. Xa vexo os haters de Darren aquí, que critican moitos goles que lle meten, e ademais, vamos, o que se di de todos os porteiros que non son Mark, o que tamén precisamente lle meten moitos goles. Darren é deses personaxes que me representa moito por como dá un paso atrás, desde ese chaval apoucado que idolatra unha persoa e que ten que traballar moito para chegar ata onde quer. E, ao final, incluso acaba por superar o seu ídolo, aínda que despois a trama xa se encarga de facer o que tiña que facer para nerfalo e que recupere o seu protagonismo Mark. Darren, a.k.a. o Son Gohan de Inazuma. O dúo de centrais está sacado de gol, e vamos co primeiro, Aitor Casador. O defensa do Raimon é todo un portento físico, e non queda aí. Con Gabi forma un dos dúos máis carismáticos, deixémolo aí, de toda a saga. Sempre me parecía unha pena que non fora máis aló, porque o seu potencial narrativo era brutal, sendo completamente tirado en Chronostones e borrado en Galaxy. Todo relacionado co seu pasado e o poder ser fillo adoptivo de Xavier e Jordan é unha historia moi interesante para rescatar todo o tema da Academia Alius. O seu compañeiro é bastante diferente, será Keenan Sharp, o detective do Vía Láctea. Pareceme a mellor personaxe introducida en Galaxy. A historia de como herda o seu carácter deductivo do seu pai e a inteligencia que mostra no campo cando elaborou a mellor super técnica do mundo fanno para min ser dos meus favoritos. No lateral esquerdo acompaña a rapaza do futuro, Goldie Lemon. Quero dicir, é un xunte do mellor que se pode ter. Un bo espírito guerreiro, un bo Miximax, un concepto super original, xogando co seu fillo ca lenda do coello que amasa pastéis na lúa, e un background único e irrepetível na serie, que fan ser a miña escollida para esta demarcación. E para o lateral esquerdo non podía vir outro que a cabra. Non, a cabra de cabras. A miña personaxe favorita da franquía, Shaun Frost. Este home é espectacular en todo o que fai. Ningunha super técnica mala, sobra a aura por todos os lados. O que menos me viña convencendo de Shaun é como no anime e nos xogos tamén a través das súas stats se ven configurando como un atacante, cando tras a fusión con Aiden debería ser un misto que faja de ponte entre ataque e defensa, tirando máis ben para esta última. Sei que isto pode estar demasiado roto no xogo, así que cando menos espero que no Victory Road poda xogar ca súa versión do Alpino con stats defensivas, pois é algo ilóxico que tras aceptarse como realmente é, só pode ocupar a demarcación do irmán, e que o faja así tamén en Ares non ten moito sentido. E pasamos da miña personaxe favorita á miña segunda personaxe favorita. O certo é que non podían ser máis diferentes no tocante a personalidade. Caleb Stonewall, cada vez que vexo o seu pasado, enamórame aínda máis. Ver como a súa vida dura o levou a ser ese pandilleiro que é hoxe, e como aínda, a pesar de xogar un bo fondo, detrás dunha dura máscara ca que lle costa relacionarse ca xente. Un xenio táctico que está disposto a sacar o mellor dos seus compañeiros, aínda que non sexa o mellor relacionándose con eles. Para orquestrar o equipo non podía estar outro que o director do campo, Ricardo Di Rigo. O meu favorito de todos os tríos de protagonistas, un fino estilista da bola que dirixe todo o seu son, tendo tamén un dos mellores Miximax que,
a serio, mirade isto. É unha trama de deseño que son excelentes en cada unha das temporadas de WoW. O centro do campo queda remachado polo emperador do medio campo, Hithmul, axudará nos labores defensivos e ofensivos a par. Desde o primeiro momento, ameno pola súa forma de actuar serena e inteligente, mais cun punto de chulería. Sinceramente, pareceu unha combinación bastante única na franquía, sen saltar por alto tamén que está aquí por ser Iconaville, claro. Pasando ao ataque, situaremos á esquerda o Anxo NB do Instituto Zeus, Byron Love, ou últimamente Afroditi para algúns. Creo que é facilmente a personaxe cas mellores super técnicas da franquía. Non hai unha soa que non sexa maxestosa. É que, mira isto, por Deus. Unha desas personaxes que, sen ter tanto tempo na pantalla, logran ser das favoritas de todo o mundo. Na punta de lanza, acompañará o que tamén xogou con el na ova do Partido dos Soños, Tescat. Toda a súa trama ca súa irmán, a súa personalidade misteriosa, chea de enigmas até o último momento e bondadosa, fan que sexa imposible para min deixalo fora. Continuando esta progresión temática tan clara que estamos a montar no ataque, non podía pechar outro que non fose Bylong. Como me doío que no anime escolleran a Sol por diante deste tremendo xogador. No seu día, escollín precisamente as versións Go Luz e Chronostone's Trono só pola súa presenza. Ese contraste entre a bondade que adoita representar típicamente a luz e o seu carácter agresivo fano ver super original. Ademais, para min garda moitos recordos da miña partida de Chronostones, un dos xogos o que máis horas lle deixen. E con el pecha o 11 inicial, mas non acaba aquí, xa que temos os 5 suplentes que van a estar preparados para aproveitar as segundas metades. Ainda que, infelizmente, creo que o meta suplente non vai xogar moito. Polo menos, nos anteriores sistemas de xogo, nada che incitaba a cambiarlo. Mas, por se acaso, vai estar preparado aquí o rei do mate. Non é argentino, é xogador de básquet. Terry Archibald, o meu segundo favorito de Galaxy. Técnicas impresionantes, un deseño increíble, a maiores vai estar aí para animar especialmente a Ricardo. E quen tamén é colega de Ricardo é o noso sejeiro suplente, Gabriel García. Estará pronto en todo momento para axudar a Aitor nos seus labores defensivos, co que me parece o mellor Miximax de Go xunto con un dos mellores espíritus guerreiros tamén. Na medular do campo fai falta un cerebro máis, e é por iso que está aquí Jude Sharp, que a súa sabiduría maxia entrará nas segundas partes. E, mentres tanto, pode falar que a súa irmán no banco. E paso xo ataque, mas non antes en facer as mencións honoríficas que me fastidia moito que teña que deixar fora. Por favor, poñede máis espaços no banco. Personaxes como Lucas, Jordan, Paolo, Víctor, Xavier Foster ou Xavier Schiller encántanme, e seguramente monte algún segundo equipo para incluílas. A continuación, temos o único representante de Orión, Jimmy Wangfu. A historia que envolve este neno chinés é como Mr. Yi fixo que un pobre ladrón da China pasase a un xogador de clase mundial pareceme preciosa. Xunto co seu estilo baseado na acrobacia, fano entrar aquí de cabeza. Finalmente, o pecha este equipo pono... E aquí ven o hate, preparadevos, Shadow Cimmerian. Saben perfectamente que Shadow ven sendo nos últimos tempos o xeto de burro. A anos da comunidade Inazuma de tanto que se dixo que estaba infravalorado, desaproveitado demais, si, eu tamén fun deses que dixo, que tiña moito máis para dar un xogador que non di nin 5 frases no anime, mas que queredes que vos dixa, era neno e vía este deseño allí e flipaban. Alén diso, foi moi importante para min na miña run de Inazuma 11-2, onde o transferín desde Inazuma 11-1 despois de saber como se obtiña, xa que pola súa aparición nos Emperadores Escuros non se podía obter no propio Inazuma 11-2 até postgame. E esta é a miña listaxe. Espero que ti me contes que opinas dos meus escollitos e cal vai ser o teu equipo nos comentarios. Só espero que teñas paciencia para aturarme nesta temporada de Inazuma. Nos vémonos na seguinte e xoguemos o fútbol.